conseguir visibilidade e difundir as características da súa enfermidade, a Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple organizou o domingo 29 unha carreira celebrada dende as 11 da mañá na Alameda. Estaba aberta a persoas de todas as idades, dende pitufos a adultos. Deportistas e persoas da comunicación e a cultura colaboraron coa entidade, que o mércores 25 celebraba ademais o Día Mundial da Doenza. Axudados pola ausencia de choiva e coa participación de máis de 800 corredores de todas as idades, a segunda carreira e andainas solidarias pola esclerose múltiple foi un rotundo éxito, converténdose nunha gran festa lúdica familiar. Con esta enfermidade crónica do sistema nervioso como eixo central e coa concienciación social sobre ela como principal obxectivo. A carreira enchou a contorna do Campus Sur de corredores de todas as idades e moitos membros da asociación que se sumaron á celebración da proba deportiva, desenvolvida en 8 categorías masculinas e femininas. O percorrido discurría a través do Campus Sur e a Alameda con saída e meta no estanque da residencia. Unha carreira familiar que pretende ser unha alternativa de lecer solidario para pasar a mañá do domingo. Como a gran novidade, incluía unha categoría non competitiva que se trataba da andaina na que podían participar persoas de todas as idades, pensada para os que non poden correr e queren darse un agradable paseo. Nesta categoría tiveron cabida as persoas con mobilidade reducida e en cadeira de rodas nun percorrido de 2,5 km. Destacar por último a gran cantidade de premios para os gañadores de cada categoría e moitos dos participantes, con noites de hotel, circuitos termais, tarxetas regalo de centros comerciais, ceas en restaurantes, trofeos, cestas de comestibles, perfumes e un largo etcétera. Falamos co gañador da proba absoluta, Gustavo Ríos. Acabo de quedar primero en la carrera solidaria contra la esclerosis múltiple. Es mi primera participación. La verdad es que el circuito es muy bonito, es entre el campus universitario y la Alameda. Los que somos de Santiago conocemos muy bien el recorrido. Y bueno, la carrera empezó tranquila, eran 2 vueltas, dimos la primera vuelta bastante tranquila. Después el que quedó segundo, Amador, pegó un cambio a falta de 1,5 km, pude aguantarlo. Y en los últimos 200 metros, pues nada, al sprint nos la jugamos y tuve la suerte de quedar primero. Muy contento por este puesto. Muchas gracias a la organización, una carrera muy bonita, tuvimos un día muy bonito también y esperamos vernos el año que viene aquí también. Rosa Villar, a presidenta da Asociación de Esclerose Múltiple de Santiago, tivo unhas palabras para nós. Estamos aquí reunidos para celebrar un día maravilloso. A segunda carreira e andainas solidarias pola esclerose múltiple. Quería agradecer, primeiro e antes de nada, a todas as persoas que participaron, a todos os voluntarios, a todos os colaboradores, tanto xente que correu, que andivo, que dio 2 al 0, a todas as empresas de Santiago e de fora de Santiago, bueno, a todo o mundo que fixo que este evento de hoxe fose un día maravilloso, aparte do ceo tamén porque non choveu. Tamén, sin esquecerme, as empresas de fora de Galicia, a xente que veo desde Portugal a participar nestas xornadas, agradecer a todo o mundo. E tamén non quero esquecerme das administracións públicas que cederon os espacios para correr, gracias tamén á Diputación, gracias tamén a todo o mundo, tan público-privado que nos público, me refiro a administraciones que nos axudaron. Quería tamén agradecer á Federación de Atletismo porque nos axudou na elaboración desta carrera que foi complicada. Y bueno, creo que en principio nada más. Deciros que como enferma de esclerose múltiple, aparte de presidenta da Asociación de Esclerosis Múltiple de Santiago, é para min unha honra decir que isto foi un evento que se fixo con moito traballo, pero que ao final concluíu moi ben. Un resultado moi bo. Se alguén se pregunta para que hacemos todo isto, por que facemos todo isto, pois o facemos para os enfermos de esclerose múltiple de Santiago e comarca de Santiago. Xente que ten problemas de ter unha enfermedade, ten o problema de ter unha enfermedade neurodegenerativa, unha enfermedade que aumenta a discapacidade co tempo, e para eles é o que facemos, para eles e con eles facemos estas andainas e estas actividades. Queremos darlles servicios de rehabilitación que moitas veces non poden conseguir. Aí estamos nós e en eso queremos traballar. Moitas gracias a todos.
Fala tamén para os nosos micrófonos Concha Fernández, a concelleira de Políticas Sociais do Concello de Santiago. Estou moi contenta de ter participado no día de hoxe nesta celebración e reivindicación que fai a Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple. É para nós, para o Concello de Santiago de Compostela, unha oportunidade para recordar o compromiso que temos que ter cas necesidades das persoas e particularmente ca saúde das persoas e das persoas que sufren enfermedades crónicas e mantidas no tempo e moitas veces gravosas. No día de hoxe, moitos compostelás e compostelás mostraron a súa solidaridade participando nesta segunda carreira e segunda andaina, recordándonos que temos que ter un firme compromiso para atender as necesidades de saúde das persoas que sufren de esclerose múltiple. É por eso que agradezco que nos teñan convidado a participar nesta celebración e reivindicación pola esclerose múltiple.